A Pobra vense sumar as concentracións pola sanidade que ata o de agora se viñan desenvolvendo en Ribeira. Este venres máis dun cento de persoas dábase cita ás portas do Centro de Saúde Pobrense para denunciar a situación en que se atopa o cadro de persoal. Comenzamos agora as mobilizacións aquí en Pobra porque un centro de saúde que tendría que ter 7 médicos estivo traballando con 6 médicos de atención primaria ata agora, pero a partir deste momento por xubilacións, baixas, etc., de 6 médicos, repito, van quedar en 3 e un día como hoxe están 2 médicos de atención primaria. Os propios sanitarios tomaron a palabra para expor de primeira man as dificultades con que se atopan para desempeñar o seu traballo. Cunha plantilla mermada na que só contan con 3 médicos de 7, non poden garantir a calidade asistencial aos pacientes. Actualmente hay 7 plazas de médico disponibles, de las cuales cubiertas por médicos de presencia física somos 3. Muchos días 2 de mañana y 1 de tarde y otras veces 3 de mañana. Las tardes no se cubren con médico, las urgencias se desplazan a Ribeira. Agora mesmo de tarde, os luns e os venres hai un médico, martes, mércores e xoves non hai médico, entón a veces cúbrese, a veces non, cúbrese unhas horas e a maioría dos días ao mellor estamos desde as 3 hasta as 10 sin médico, só con persoal de enfermería. Non hai, é dicir, en todo o concello non hai un só médico no centro de saúde para atender emerxencias. As urxencias xa se pasaron, xa non se están atendendo urxencias, pero si emerxencias, pero as urxencias van ao PAC de Ribeira xa desde fai un ano e pico. Falta un médico desde fai 2 anos que xa non se cubreu, agora mesmo hai outros 2 médicos que desde este mes tamén están faltando, entón de 7 prazas temos cubertas 2 ou 3 segundo o día e a quenda, entón esta situación é insostible. Tras esta primeira movilización, a plataforma ten intención de darlle continuidade todos os venres ata que Sanidade cubra todas as vacantes.